Vale, pois, hola a todas e todos outra vez. Eu son Gabino Vázquez Grandío, son antropólogo da Gantro, son técnico do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega e tamén investigador colaborador do ILGA, e hoxe vou moderar esta mesa que leva como título a emerxencia lingüística que podemos facer dentro da antropoloxía. En primeiro lugar, gustaríame comezar dando vos as gracias por estardes aquí, por ter enchido este sitio desta maneira. Por suposto, agradecer ás persoas que me acompañan na mesa por aceptar o convite da nosa asociación, que son Gabriela Prego e Ana Iglesias, agora vos las presentarei con un poquinho máis de profundidade, e desculpar a unha terceira persoa que estaba convidada hoxe aquí e non vai poder asistir por motivos de saúde, que é Martín Vázquez, nada máis decir que o intentou ata o último momento, finalmente non puido asistir, desexarlle unha pronta recuperación. Como ben expresa o título da mesa, pois o noso obxectivo non é outro que analizar, debullar un poquinho máis esta emerxencia lingüística, en que consiste, que tipo de fenómenos hai detrás deses datos que apuntan as estatísticas, da man de persoas especializadas nesta investigación, e a vez, pois, discutir un poquinho ou compartir entre nós que podemos achegar, non? Con ese obxectivo foi co que seleccionamos tamén as persoas non só pola súa longa trayectoria e o seu expertise, digamos, na materia, polo seu saber, senón tamén porque consideramos que son xente que polo seu enfoque, polos seus intereses investigadores e polas súas metodoloxías, etc., teñen puntos en común ou están próximos ao que nós, dende a antropoloxía, pois facemos, non? Entón, iso ídolo ver agora, elas van comenzar comentándonos un pouco a súa trayectoria, o seu proxecto, e veredes que hai un montón de puntos en común entre a súa maneira de traballar, as preguntas que elas se fan e as que nos facemos nós, non? Comezarei presentando a profesora Ana Iglesias, que é profesora do Departamento de Filoloxía da Universidade de Vigo, defendeu a súa tese no ano 2002 na UST. E dende aquela, pois, desenvolve a súa carreira investigadora na sociolingüística, como logo nos contará, principalmente no estudo das actitudes lingüísticas e a política lingüística familiar. Como profesora imparte a súa docencia dende o 2014 na Facultade de Educación e Traballo Social do campus de Ourense, nos graos de Educación Infantil e Educación Primaria, formando, pois, polo tanto, os futuros mestres e mestras deste país. Polo seu lado, Gabriela Prego é tamén profesora, neste caso de Lingüística Xeral na Universidade de Santiago de Compostela, é membro do equipo Metalingüística A, non sei se se lería así, na mesma universidade, e o seu eido de investigación é a etnografía sociolingüística crítica e a educación lingüística crítica. Actualmente, neste mesmo terreo, é unha das investigadoras principais do proxecto Equilín, dirixindo que sería a parte galega, se non me engano, e o seu traballo ten unha ampla proxección, pois, tanto nacional como internacional, tendo publicado nas principais revistas, dende Discourse and Society ou International Journal of Sociology of Language. Ademais, forma parte da asociación EDISO, de estudos sobre o discurso e a sociedade, no que ocupou diversos cargos orgánicos ao longo dos anos, non? Ben, pois, se estades de acordo, comezaremos escoitando a cada unha das dúas persoas convidadas que nos conten un poquinho, pois, o seu traballo, a súa trayectoria, e tamén desta maneira, pois, iremos situando nas preocupacións que a sociolingüística ten actualmente como disciplina. Despois daremos paso, como xa dixen, a unha conversa entre elas, na que nos transmitirán as súas impresións, pois, ao redor do tema proposto, da emerxencia lingüística, etc., e que, ao final, pois, procuraremos deixar un cachiño para o debate, para que fagades as vosas intervencións tamén e que elas poden afondar no que queirades. Pois, nada máis, se vos parece ben, dou a palabra aquí a Ana Iglesias, que comezará. Moitas grazas. Pareceme moi interesante estes espazos, non? En que poidamos facer interdisciplinariedade e compartir desde diferentes ópticas e ver todas as sinerxías que pode haber, non? Entón, sí, vas dicindo... pasando, se me achegas igual, perfecto, incluso. Digo, non? Vale, se non se chega. Non, pois se chega isto. Digo, vou empezar, bueno, pediume Gabino que presentase a miña trayectoria, entón vou empezar desde os inicios, polo tanto, bastante atrás, porque, en fin, xa ten unha idade. Pero a verdade é que, repasando incluso para esta presentación de hoxe, por desgraza, penso, bueno, logo falaremos disto, creo que, aínda que estou dicindo que me vou remontar moi atrás, pois manteñen bastante vixencia os problemas que vou presentar cos que eu iniciei, digamos, a miña investigación, non? Entón, nada, hai os dous ámbitos nos que me centrei, que xa comentou Gabino,
podemos interrumpir, porque penso que vai a haber agora un follón aquí. Sí, sí, sí. Aquí hai dúas cadeiras. Desculpa. No, nada. No, estaba no principio. Sí, mentres vos ides sentando, porque isto é totalmente case repetir o que dixo Gabino, non? Que esos son os dous ámbitos nos que me centrei, actitudes e política lingüística familiar, e a metodoloxía que utilicei é principalmente cualitativa, vale? Dentro da cualitativa, tanto grupos de discusión como entrevista en profundidade, das que falou tamén Natalia, non? Que dicía que os grupos, efectivamente, coincido con ela en que son máis ricos desde ese punto de vista en que hai contraste, non? E despois unha última investigación que quero tamén apuntar, porque é o máis novidoso que levo feito, que se chama TAI ou IAT en inglés, o test de actitudes implícitas, vale? Pero bueno, eso para o final de todo, porque é o último que fixe. Entón, Aquí non sei por que non, a ver. Aí, vale, ahora sí funciona. Entón, o meu primeiro interrogante, a miña primeira pregunta de investigación, que foi a que a portada do volume do mapa dedicado a actitudes de 1996. Estamos falando casi da, vamos, prehistoria. E quixen recoller aquí literalmente un dos parágrafos do capítulo de conclusións dese volume que vedes aí, non? No que se di claramente que conforme diminúe a idade dos entrevistados, se temos en conta existía unha perda interxeracional na transmisión e uso do galego. Este feito cobra maior relevancia xa que reflicte unha diverxencia entre práctica e actitudes lingüísticas, porque as actitudes melloran, o que se estudaba é que as actitudes melloraban a medida que diminúe a idade. Entón, trouxemos moi rapidamente un gráfico, a ver, que non, un gráfico no que se ve en 1992, logo imos comparar este gráfico con gráficos máis actuais e veremos que a tendencia, como vos digo, por desgraza continúa, non? Entón, se vedes as dúas barras de azul máis escuro, desde os 65 ata a franxa etaria máis nova, de 15 a 29, vemos claramente como vai en aumento as dúas opcións do castelán, tanto o monolingüismo en castelán como a xente que se autodeclara que utiliza máis castelán que galego, non? Que sabemos que, ademais, en moitos casos, por outros estudos, sabemos que hai persoas que se integran nese grupo que usan o galego de forma moi reducida. Entón, este é un gráfico de usos. Claramente, aumenta o castelán a medida que diminúe a idade. E se agora pasamos ao gráfico de actitudes, vemos como é o contrario, non? Desde no eixo vertical temos unha media actitudinal, non? Actitude lingüística xeral que lle chaman no volume do mapa. Entón, vemos canto máis alto o valor, mellores actitudes. E, polo tanto, vese claramente como desde a idade maior ata máis nova van aumentando, non? Isto era o que eu me encontrei cando comecei a miña trayectoria investigadora. Isto era o que había e isto era o que se debatía en foros como este daquela, non? Esta discrepancia entre actitudes e condutas. De todas maneiras, e antes de avanzar, xa este gráfico indica que é certo que as actitudes melloran, pero ollo, porque tamén as actitudes son mellores canto máis uso do galego. Vedes, non? Realmente, os monolingües en galego de calquera idade teñen actitudes mellores que os seus coetáneos que utilizan menos o galego, non? Entón, sí que é certo, lóxicamente, se as actitudes melloran conforme diminúe a idade e o uso descende, hai unha discrepancia, pero ollo, porque logo en cada grupo lingüístico sí que hai unha certa correlación, vale? Entón, estes datos, ao final, bueno, comentábamos antes, e sair aquí no debate, o tema dos datos cuantitativos sempre generalizan, porque diso se trata, non? É o obxectivo, pero claro, as generalizacións sempre implican unha certa simplificación. Vale, entonces, eu estudei esa discrepancia e para facelo utilicei, como os dixen ao principio, os grupos de discusión. Vale, e
para non entreterme máis, xa vos presento aquí as conclusións. Vale, entón, unha das primeiras conclusións, as que cheguei despois de anos de estudo, é que había nesta discrepancia que podía estar influindo unha cuestión meramente metodolóxica, non? De como se estaban estudando, como se estaban analizando tanto as actitudes como os usos, non? E sobre todo as actitudes, porque esas actitudes que reflectía o mapa sociolingüístico de Galicia, o volume que vos acabo de poñer, ese gráfico, que era a actitude lingüística xeral, estaban recollidas a través dun cuestionario. Vale, entón, bueno, mesmo desde a psicología social tamén hai moita investigación sobre iso, de que a través dos cuestionarios non se recollen tanto actitudes internas, senón máis ben normas sociais, non? O que está, por dicilo un pouco coloquialmente, o políticamente correcto, non? O cal tamén é moi importante, ollo, porque é moi importante que as persoas consideren que o políticamente correcto é dicir que teño boas actitudes cara ao galego. Entón, para nada a miña intención é quitarlle valor a estes resultados. Simplemente hai que interpretalos sabendo o que estamos analizando e, sobre todo, complementalos con outras perspectivas metodolóxicas. Por iso tamén dite ao principio que me parece moi interesante estes diálogos, non? Porque, ao final, a realidade é moi complexa, poliédrica, e a única maneira de ter unha visión un pouco máis completa é aproximarnos desde distintos ángulos e desde distintas perspectivas. Entón, por unha parte, é o tema metodolóxico, por iso é moi necesario utilizar diferentes aproximacións metodolóxicas, e por outra, bueno, eu considero modestamente que a miña principal achega con esta investigación foi que é algo que tamén xa estaba moi estudado desde a psicología social, pero non desde a sociolingüística, que os usos non dependen só das actitudes. Eu seguín estudando actitudes lingüísticas, quero dicir que isto que estou presentando agora non é que para min estudar as actitudes non sexa importante, é un factor que influe nos usos claramente, pero non o único, e ás veces non é o fundamental para provocar un comportamento. Aparte de que temos que ter en conta que cando estudamos comportamentos que son hábitos, hai todos estes factores aínda con maior peso, non? Entón, agora sí, este modelo que eu propoño está tomado de Fishbein, Axel, psicólogos sociais, non? Que aplicaban a outro tipo de relación actitude-conducta, non precisamente as lingüísticas, e eu apliquei nas lingüísticas. Entón, a hora de falar unha lingua, non? Todos e todas somos falantes, lóxicamente, e podemos reflexionar sobre a nosa propia experiencia, non? Hai un montón de factores que influen, non? Pois, en primeiro lugar, por suposto, tes que ter unha mínima competencia para falala, non? E non só unha mínima competencia, senón cando se trata de que tes, digamos, máis dunha lingua, non? Para escoller, isto de escoller xa o poño entre aspas, porque logo volveremos sobre isto, pois é bastante previsible que cada persoa escolla, de novo entre aspas, a lingua na que sente que é máis competente. E logo, fixadevos que poño aí tamén percibida e real, porque unha cuestión é distinto a competencia que realmente tes da que ti crees que tes, non? Porque ás veces encontramos casos de inseguridade lingüística, non? Que os falantes pensan que falan peor o galego, xa, normalmente pasa co galego, o galego do que o falan, e logo se lles fixésemos unha proba obxectiva, pois o mellor a súa competencia é bastante superior a que eles consideran, non? Despois, por suposto, que xa falamos antes no debate anterior, o tema dos grupos de pertenza e referencia, non? Que pois as persoas tendemos a querer integrarnos, en determinadas idades isto é aínda maior, non? Pois, por exemplo, a adolescencia, e entón aí tamén é un factor, pois, é tal cal o exemplo que comentaba Natalia antes, non? Despois o hábito, como vos dicía, e logo pois todo o contorno, non? Que nos rodea. Por lo tanto, hai toda unha serie de factores que nos está levando a do noso repertorio lingüístico pois, situarnos nunha lingua ou noutra. Entón, a pregunta a raíz desta conclusión é:
somos libres de escoller a lingua que queremos falar, non? Porque despois, máis adiante, falaremos deste mito, diría eu, ou non sei se incluso chamar de presuizo da liberdade de elección lingüística, non? Que é un argumento ou un tópico discursivo que se utiliza moito desde o discurso institucional, non? Esa defensa desa suposta liberdade de elección lingüística, eu a través deste modelo, no que vou presentar a continuación, defendo que non hai tal liberdade lingüística, non? Porque para escoller o primeiro que tes é igualdade de oportunidades. A verdade é que en moitos outros ámbitos tamén creo que temos moita menos liberdade da que nos din, esa é a miña opinión persoal, pero en concreto no ámbito lingüístico, por non desviarnos, é moi visible, non? Se o alumnado manifesta e declara nas súas competencias autodeclaradas, insisto, que considera que domina mellor o castelán que o galego, pois xa non ten liberdade total de escolla, porque hai un factor que o está empurrando cara ao castelán, por exemplo, non? Ou se vive nun contorno que está rodeado de castelán falantes, cando fala galego non lle responde en galego, non hai unha retroalimentación, pois o mesmo, etcétera, etcétera, non? Vale, entón, sí, pasa. Nada, quixen poñer este gráfico adiantando un pouco no tempo, non? Porque os gráficos que vos poñía antes eran de finais dos 90, vale? Entón, agora xa pasamos ao seguinte século e vemos que, de novo, a evolución do uso lingüístico pois aumenta a presenza do castelán a medida que as xeracións son máis novas, non? Digo que o quixen introducir aquí para ver que este problema do que estamos falando mantense, por suposto, como imos ver, incluso a totalidade máis acentuado, non? Pero que nesta época en que había este debate, pois era así. Vale, entón, isto que vos acabo de poñer son datos de 2008, do Instituto Galego de Estatística. Non me resistín tampouco por facer un pouco tamén como un percorrido histórico, non? A poñer aquí a portada do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, porque non só eu penso, pois mesmo Goretti San Martín teno recollido explícitamente nun dos seus libros, que é unha oportunidade perdida para o proceso de normalización da lingua galega. En ese sentido, discrepo do convidado anterior, eu prefiro normalización que dinamización, e explico moi brevemente, digo, a raíz tamén, logo no debate podemos incluso, porque a normalización implica que hai un conflito. Parece ser non, perdón, desde a miña perspectiva, cambiar normalización por dinamización, eu creo que incluso desde o discurso macro hai unha intención de intentar ocultar que si hai un conflito, que si hai unha lingua que está nunha posición desigual socialmente e que si hai unha lingua que hai que potenciar. Non é só dinamizar as linguas, non, é normalizar unha en concreto aquí neste contexto, non? Entón, nese sentido, o Plan Xeral de Normalización foi unha oportunidade perdida porque, como todos e todas sabemos, pois non se chegou a aplicar, non? Houve un intento de aplicación, por exemplo, no ámbito educativo, e centrome nese ámbito porque é o que a min me toca máis próximo, non? Desde polo traballo que realizo impartindo clases nunha facultade de educación, etcétera, non? Entón, e porque ademais é un exemplo moi claro, non? Non me vou deter moito porque xa coñece desa situación, pero visibiliza moito, penso eu, este cambio de decreto, pois esa oportunidade perdida do Plan Xeral de Normalización, non? Ese decreto que temos agora, que eliminou ese mínimo do 50% en galego en educación infantil, é fatal porque está provocando que os poucos nenos e nenas galegofalantes que chegan con 3 anos moi pequenos e pequenas aos colexios, que ademais en Galicia, creo que isto pode ser algo positivo, non? Temos un índice de escolarización altísimo no período infantil, altísimo, case total, case a totalidade dos nenos e nenas son escolarizados neste período non obrigatorio, pero é así, é un feito en Galicia.
insisto, podo considerar algo positivo, pero lingüísticamente, digamos, pues, está tendo un efecto pernicioso, porque os poucos nenos e nenas que chegan falando galego aos centros, e falo vos xa en concreto dunha cidade como Ourense, xa non me situo en Vigo ou en Coruña, que son máis castelanizadas, en Ourense, de verdade, duran meses falando galego, son moi pequenos aínda para ser sometidos a ese choque, non? Temos feito micro estudos nese sentido, non? Entón, o decreto actual non só é que prive o galego desas medidas compensatorias que necesita, porque o que vos comentaba antes, é unha lingua que ten unha posición desigual no resto da sociedade e, polo tanto, necesita ser compensada en ámbitos onde desde a política lingüística se pode incidir, senón que o propio decreto, aparte do que as porcentaxes que establece, transmite unha mensaxe, transmite un modo de ver, digamos, e transmite unhas actitudes, tanto para o profesorado como para o alumnado como para as familias, non? E o que transmite é que a lingua galega non necesita ese plus, ese extra, non? Porque o decreto que fai é tratar exactamente igual galego-castelán e a lingua estranxeira correspondente, que case sempre é o inglés. Vale, entonces non é só que estea establecendo unhas porcentaxes, senón que está transmitindo unha mensaxe, unha liña ideolóxica, digamos, non? Sí, pasa, por favor. Vale, entón, agora vou vos presentar o outro ámbito de investigación no que tamén teño traballado, e o motivo, ademais, de traballar este outro ámbito é intentar seguir contestando a esa pregunta inicial realmente, non? Que o que pasa, porque hai esa discrepancia, porque en Galicia seguimos perdendo galegofalantes e cada vez nas cidades máis novas, etcétera, non? Entón, bueno, detectamos, aquí tamén hai algún investigador que traballa, que ten traballado moito neste ámbito, non? Que hai un problema de transmisión interxeracional, non? Porque, claro, ao final, os axentes de socialización fundamentais, bueno, familia, escola, medios, hoxendía, grupo de iguais, pero a familia e a escola desde o principio, non? Desde a infancia. Entón, nesta investigación, en lugar de grupos de discusión, o que utilizamos foron entrevistas aos proxenitores, nai ou pai indistintamente, non controlamos esa variable, que creo que a posteriori, creo que igual habería que controlala, pero neste caso non o fixemos. Entón, traio vos aquí algunha das, dos discursos que surdiron, non? Comentábamos antes, Gabriela e eu, cando estivemos aí, que igual vos molestamos un pouco, pido desculpas, falando coa profesional da radio, que os nenos e nenas teñen ese cando falan das súas biografías lingüísticas, nunha gran cantidade, aínda teñen ese referente dentro da familia dos avós e avoas. Vale, os meus propios alumnos, en día, os que van ser futuros mestres e mestras, cando lles pregunto, pois o que comentan é, para eles o galego é avós e avoas, non? E digo isto polo tema destes perfis que establecemos de proxenitores, non? Mantemento do castelán, dobre desgaledización. Vale, é dicir, en mantemento do castelán referímonos a aqueles participantes que teñen unha trayectoria familiar desde os seus proxenitores en castelán. Vale, entón, os seus proxenitores falaban castelán, transmítenlles o castelán e eles transmiten o castelán aos seus fillos. E non hai en ningún momento un momento de parada, de reflexión, de por que estou facendo isto, non? Fixádevos, nunca surgió el decir, oye, pues vamos a intentar hablar solo en gallego, para que me hubiera gustado algo así, pero a mí me suponía en el día a día un esfuerzo. Aquí xa saen isto mesmo, que isto é xa do ano 2017, estas entrevistas,
esta mesma frase, case prácticamente, xa encontrara eu no libro que vos dicía ao principio, non? É dicir, non hai avance nese sentido. Seguimos vendo esa expresión positiva, non? Me hubiera gustado, pero pois é un esforzo para min. De todas maneiras, o que máis me interesa deste extracto é esa falta de conciencia lingüística, precisamente esa falta de reflexión, de pararse a falar, non? Xa que estamos nun contexto bilingüe, parece unha pregunta lóxica, non? En que lingua vou educar os meus fillos? Igual que te preguntas, pois, o vou educar na religión, de forma religiosa ou non, algo nas familias, ou se o vou levar a un centro público privado, ou non? Pois non hai. Tampouco tivemos entre nós unha conversación sobre se era mellor falar en galego ou en castelán. Non existe esa conversa. Non decidimos en ningún momento, o sea, en ningún momento nos sentamos para ver como le íbamos a hablar. Non, se daba por hecho que era castellano, ni nos lo planteamos, non? Eso sale innato, saliu de nós, porque estamos acostumbrados a falar en castelán. Se estuviéramos acostumbrados a falar en galego, falaríamos en galego. Non hai esa reflexión en moitas familias, isto, claro, estamos generalizando e aparte metodoloxía cualitativa, non hai unha porcentaxe de cantas persoas opinan así, non? Pero neste perfil é moi habitual este discurso. Polo tanto, chegamos ás conclusións de que hai un uso rutinizado do español, no que non se cuestiona esta práctica lingüística no que é o proceso de socialización dos descendentes, non? E, polo tanto, hai ausencia de accións co fin de incluir o galego na socialización, vale? Porque non é xa só que estas familias non se cuestionen nin sequera utilizar o galego, e que tampouco inclúen no que se chama, bueno, no modelo de Spolsky, xestión lingüística, non fan ningunha xestión lingüística en favor do galego, que podía ser, por exemplo, pois, contarlles contos en galego, non? Que non implica tanto esforzo, digamos, para unha persoa que non está instalada nesa lingua de forma habitual, non? Ou poñerlles música en galego, ou intentar buscar un centro, pois, como podería ser Semente ou outros centros, nos que se saiba, non só xa intentar buscar un centro, nin tan sequera preguntar no centro educativo que vas levar os teus fillos en que lingua lles van falar. Non hai esa inquietude, digamos. Vale, entón, claro, o que entendemos que está debaixo disto é unha ideoloxía lingüística que non lle outorga ao galego capital lingüístico, ni tampouco incluso valor de autenticidade ou valor identitario plenamente, non? Xa vos digo que estamos de momento no perfil de familias de mantemento do castelán. Son proxenitores que eles mesmos xa foron educados en castelán. Vale. E o que é curioso é que non hai xestión ningunha, non, para introducir o galego, hai como incluso detectamos unha delegación de responsabilidades, no sentido de o galego xa o van estudar no cole, e con iso xa chega, total, é unha lingua fácil, digamos, non? Ainda que logo é contradictorio con eso de que falalo vaime supor un esforzo, non? Logo, por outra parte, considérase que con que a estuden no cole xa é suficiente. Pero, curiosamente, as mesmas familias que expresan esta falta de inquietude, digamos, algunhas en concreto expresan realizar esforzos moi importantes para introducir os seus fillos e fillas no bilingüismo español-inglés, non? Entón, hai esa valoración. Unha destas participantes incluso dicía que se trasladaba media hora en coche, porque vivía no rural, para levar a súa filla a unha academia de inglés que tiña unhas metodoloxías moi innovadoras, tal, pero ela era galegofalante, este outro perfil, e non lle transmitía o galego a súa filla, non? Era bilingüe, vale. Entón, para a última conclusión, é que se exclúen a si mesmos neste proceso de revitalización do galego, non? Non consideran que teñan función. Si me estendo demasiado avisar. Iríamos curando, por sí. Vale. Entón, solo para contrastar, non? Que, por suposto, intentamos a investigación chegar a diferentes perfis, non? Entón, aquí traio un exemplo de regaleguización
non? Que chamamos, porque é un caso dunha nai que este perfil que increíblemente se mantén hoxe en día de proxenitores galegofalantes que falan galego entre sí e cambian o castelán para educar os seus fillos. Isto, de verdade, eu cando empecé a comprobar que segue pasando hoxe en día, quedei moi sorprendida, porque pensaba que era algo de outras épocas, pero sigue pasando. Este é un caso, non? E logo ela sí que recupera o galego para falar o seu fillo, non? Entón, pareceme moi interesante tamén estudar estes casos porque son os que nos poden dar, digamos, pautas de que o que activa a estas persoas para así facer ese esforzo, non? Entre comiñas. Entón, pois, como vedes aí, falase de identidade cultural, unha idea de, fixadevos, esta idea pareceme moi interesante, dita por unha participante que non pertence para nada a ámbitos lingüísticos, nin por estudos, nin profesionalmente, etc. Non? Era abogada, de feito. Conforme o castelán adquíreo, igual, estou segura que se eu lle falara ou todo o seu contorno lle falara en castelán, o galego custaríalle moito máis adquirilo, non? Entón, esta participante sí que ten clara esa idea de que hoxe en día o castelán sí que se adquire, aínda que non llo transmitas na familia, non? Pero creo que é un argumento que non está plenamente interiorizado na sociedade galega e non está difundido tampouco desde o nivel macro, non? E creo que sería unha necesidade acuciante pois, ofrecer un argumentario neste sentido, non? E aquí encontramos unha participante que sí que o ten, non? En este caso, ela ten éxito lingüístico. É dicir, o seu fillo ou filla, no momento de facer a entrevista, ela considera que tivo éxito na súa política lingüística familiar. E logo, para acabar, trae un caso no que se ve que non hai ese éxito lingüístico. O motivo, simplificando moito, é o contorno, os distintos tipos de contexto no que están educando os seus fillos estas dúas nais, non? Unha é un contexto moi galeguizado e outra é un contexto moi castelanizado. As dúas deciden conscientemente educar os seus fillos en galego e teñen ese obxectivo na educación dos seus fillos, entre outras moitas cousas que quererán para eles, queren que falen galego. E fixadevos a frustración desta nai cando conta como considera ela mesma que fracasou niso, non? O castelán, sí, porque digoche que a influencia é que é unha realidade, é dicir, a influencia dos nenos, el nunca di eu, non? Esta frase, igual que dicía antes Natalia, non? Que unha frase lle impactara, a mí tamén me impactou esta frase, non? Ahora xa nunca o dice, antes dicíao. Ahora dice yo, dámelo a mí, non? A nai vese que isto lle toca tamén moito. Quedanlle xa, fixadevos, quedanlle xa moi poucas palabras e mira que está a tempo con nós. E tanto ela como o pai lle falan galego, pero el contéstache en castelán. E entón, ela no discurso atribuía iso aos compañeiros. Ela atribúe, sobre todo, ao grupo de iguais, porque incluso conta que o seu fillo vai a un colexio no que os profes están concienciados e usan bastante o galego. Ela atribúe totalmente ao grupo de iguais. Inda que o galego lle fagamos ver na casa, a súa lingua vai ser o castelán, non? E considera este fracaso. O daría un aplausinho. E con isto daría paso a Gabriela Ábreche a presentación, perdón. No, esto es igual a todas, si quieres. Sí que puedo. Ah, no, a ver, espera. Aí. Sería esta. Aí estamos. Sí. Vale. Bueno, a verdade é que a presentación plantexeina de outro xeito, entendín a pregunta de forma diferente, pensei un pouco que querías que construísemos o campo epistemolóxico a partir do que facemos, da nosa traxectoria, que tamén o fixo un pouco Ana, pero eu non trouxen datos nin resultados de datos. E algunha cousa así que amosarei, e entón, bueno, como decía Gabino, Luz, que está aí no público, máis eu, estou aquí sentada, pero podería estar Luz, vale? Ou calquera da noso equipo. Pois somos da área de Lingüística Xeral e estamos encantadas de estar aquí, neste Congreso de Antropoloxía Lingüística. Con Iria hai moito tempo que nos coñecemos, ademais tivemos con ele co
co seu grupo, pois haianos bastante interacción, porque unha das nosas finalidades é sempre tecer intercambio con grupos de investigación con temáticas parecidas ou que interdisciplinarmente podamos aprender. Con Gabino tamén o descubrimos, o noso home agora tamén. Bueno, a cuestión é que nós formamos o grupo Metalinguistic A, este TIC non é unha gralla, está maiúscula porque temos ferramentas TIC para participación cidadá, xa vos explicaremos, e nos cofundamos as dúas no 2019 de forma oficial este grupo e ao pouco tempo xa se sumou Modesto Rodríguez Neira, que seguro que moitos de vos o coñecedes porque foi un dos pais do mapa de sociolingüística, e para un pouco visibilizar unha liña de investigación que ambas empezamos a traballar máis ou menos ao redor do ano 2009. E que nós pensamos que ata ese momento pois non se prestara atención, porque ao mellor tampouco había necesidade en Galicia, que era traballar os contextos multilingües conectados coa migración que empezaban, que emerxían en Galicia, pois sobre todo nas cidades, pero a nos interesábanos moito os entornos urbanos que estaban cerca das cidades e ver como se xestionaban as linguas, as variedades, os repertorios e, sobre todo, ver as implicacións no contexto educativo. Tamén, dende o primeiro momento, pois pensamos que o noso interés iba a estar, sobre todo, nos adolescentes, máis que nas familias, nos nosos obxectivos, primeiro, porque os adolescentes eran os que iban á escola, os que tiñan que interaccionar, os que estaban máis en contacto coas linguas de aquí, e porque xa dentro da nosa liña, que é unha sociolingüística interaccional e crítica, tense moito xa estudado que os mozos e as mozas son creativos lingüísticamente, a creatividade translingüística está presente, teñen moitas innovacións lingüísticas e polo que nos víamos un pouco explorando xa os primeiros datos que tiñamos, eso nos parecía interesante porque aparecían como os fenómenos sociolingüísticos se xestionaban na práctica interaccional, como pois esos recursos estaban aí ligados á negociación de ideoloxías, de identidades, que moitas veces funcionaban de forma diferente ao que moitas veces pois a bibliografía oficial, non? Pois di, non? Ou parece que como funcionan as cousas. Entón, o nos interese sempre foi deixar falar os datos, non? Deixar falar os datos, aprender cos nosos participantes e despois enriquecernos de toda a metodoloxía que nós tiñamos, porque todos traemos as nosas mochilas, pero grupos de investigación que no contexto internacional estaban a traballar ou con metodoloxías que nos parecían acaídas. Entón, pois, dende o primeiro momento tivemos unha relación moi estreita co grupo GREIP, que é un grupo que hai en Barcelona, pois o mellor que de didáctica das linguas, pero que traballa coa metodoloxía da sociolingüística interaccional. Eu xa tivera moito contacto con elas durante o meu período de tesis, era pois como as miñas amigas de congresos, porque eu traballei dende a miña tesiña na sociolingüística interaccional, entón co grupo GREIP, a Protusón, Lucinus Baum, sobre todo Virginio Namuno, e despois, co que despois sería o grupo Mirco, que sobre todo Luisa Martín Rojo e Clara Molina, pois con esos dos grupos traballamos moi intensamente co LAL, sobre todo Luz, o Laboratorio de Aprendizaxe de Linguas Estranxeiras, que está na Universidade de Aveiro, e, sobre todo, pois tivemos oportunidade de traballar en moitas actividades e proxectos conxuntos, porque por EDISO e por EDILIC, que entón, isto permitirnos aprender dende hai pois o 2008, 2009, 2006 ata agora, ir enriquecéndonos metodolóxicamente para poder abordar os datos, pois, como nós queremos, non? Un pouco deixándoos falar, pero tamén interpretando o que ocurre para poder abordar as desigualdades lingüísticas. Entón, para que vos fagades unha idea, pois, nós imos a aulas que son tal que así. Ponme o vídeo, Gabino. A aulas que son cortes, pequenos, pero para que vos fagades unha idea, aulas que son así.
Esto quiere que haga Jackson. Claro, mañana. Yo falo marroquí, árabe, un poco de francés, un poco de español. Meu avó, que era do centro de Uruguai, falou un pouco de guaraní. O nome de Uruguai é guaraní e significa río de los pájaros pintados. Sou malvado, falo español, galego e amazigh. Antônio, tem 3 meses que eu estou morando na Espanha. Estou en España faz un año y medio. Me llamo Génesis Ugarte, soy de Venezuela. Estoy aquí desde hace unos 3 años. Os avós, por parte da miña nai, naceron en Suiza, son de ali, pero mudaronse con nos como para Galicia. Falan alemán, francés, italiano, español. Eu son Ángel Rodríguez, bueno, a miña familia é moi básica, todos saben falar de galego e castelán. Por parte de pai todos son ludranos, por parte de nai todos son castelán. Foi moi básica. Bueno, en a mesma secuencia, entón, presentamos os estudantes que nos nosos proxectos son investigadores e os docentes traballan con nos en Colabore. Esta é unha, volvemos o vídeo, sí, a presentación. Entón, isto, sí, bueno, estos son unha selección dos proxectos, despois volvemos a eles, se queredes, pero... Perdón, que hai dúas pantallas en... Sí, bueno, aquí un pouco esta idea que está presente, por exemplo, nesta aula, o que nos atopamos sempre durante todos estes anos, cando chegamos á aula, os nenos que falan outras linguas normalmente non o din de primeiras, non? Nos normalmente cada etnografía, cada actividade, pois é como mínimo 6 meses a pé de aula, pois 1 ou 2 veces por semana, coa implicación da profesora, e o ano seguinte, o mellor volvemos a topar a nenos parecidos, non? Os mesmos nenos que repiten, non? E entón, normalmente, pois, cando xa se atreven incluso a verbalizar as súas linguas, porque a moitas neste momento, se vos fixades, fixeron a súa biografía lingüística parte na súa lingua, non? Porque animamos, non? Un pouco a lingua vehicular para levar a actividade o galego, pero que as súas linguas emerxan na aula. Entón, moitas pois fan parte desa biografía lingüística na súa lingua, en derillo, que sexa, para que os demais da clase pois o escoiten. E entón, cando, por exemplo, nesta aula empezamos esta actividade, casi ninguén decía se falaba en portugués ou se era de Brasil, ou estaba un pouco, pois, todo máis silenciado. O sea, non é fácil que neste momento da adolescencia, que son máis vulnerables, pois sexan distintos, non? Pero, bueno, nós como sempre nos presentamos como que é a verdade, que temos un proxecto de investigación e que entón eles se van a transformar en investigadores e damoslle unha formación básica. Teño un cuadernillo do etnógrafo, adaptamos a nosa enquisa para que entrevisten as súas familias. Esos datos non son os pertinentes para nós. Nos o que nos interesa é ver como investigan e despois ver como presentan, como analizan e como discuten, non? É dicir, non é ese o noso interese, non? E entón, isto xa avanzado a toda esa formación, pois entón é xa cando realmente os que eran os hexemónicos, os que falaban galego e español, pois de repente é que somos moi simples, non? Somos moi simples, non? Somos moi normais, non? E, bueno, un pouco para amosar o tipo de aula na que nos traballamos. E volvo un pouco como chegamos nos ata aí, non? Porque, pois, como vos decía, empezamos a traballar nisto no ano 2009 e o marco que creamos un pouco, pois, está conectado co que levamos, coa nosa trayectoria. Eu estaba na etnografía sociolingüística crítica, procedía da sociolingüística internacional. Luz, nos anos 90, fixera bastante metodoloxía cuantitativa, con actitudes, e despois, no 2000, fixera un xiro cara ao enfoque da conciencia lingüística crítica e estaba traballando moito coas colegas da Universidade de Aveiro, e Modesto, pois, era
tiña unha metodoloxía pois máis cuantitativa e realmente non, sí, podes pasar isto un pouco para que vexades pois, o perfil dos centros, despois volveremos, non? Sí, pasa. E sí, pasa. No, Sí. Aí, atrás. E Modesto procedía dunha metodoloxía máis cuantitativa que non iba a ser esencial nos nosos datos, pero sí unha metodoloxía auxiliar importante, e con Modesto pois creamos esta enquisa, Isabel, que é unha enquisa que con Modesto e con Marisol López Martínez, que é unha enquisa pensada para traballar nos centros educativos que teñen perfis plurilingües, non pola Real Decreto, sino porque os nenos falan moitas linguas, pois para un pouco sacar primeiro unha fotografía de que linguas e variedades hai. O que pasa que esta enquisa, que tivo 3 pilotaxes diferentes, non a creamos antes de empezar nos centros, sino que a enquisa foi primeiro un resultado despois de nós facer etnografía. Fixemos moita etnografía e con toda a etnografía que aprendemos, que llevamos contando a Modesto, que Modesto tiña pois, unha estrutura máis cuantitativa, e tomamos unhas decisións que ao mellor pois, a Xaquín non lle gustarían tanto, pero, por exemplo, a primeira decisión que nos tomamos é que cando antes de facer a enquisa, pois un pouco a facían no medio da etnografía, non? Un pouco nos repertorios que poñíamos de linguas e variedades que había no centro, que nos detectáramos coa etnografía, non eran os nomes das linguas oficiais. Aparecían variedades e linguas e os seus glotónimos. Os glotónimos, é dicir, o repertorio de linguas non vai ser igual en cada centro. Non é o mesmo repertorio de linguas que vas poñer na enquisa en Burela ni que vas a poñer na enquisa en Arteixo. Hai unha etnografía previa a través das biografías lingüísticas onde nos vemos que linguas hai circulando, non? E despois isto sirve para ver canto hai de cada, porque o mellor estamos traballando en 7 ou 8 aulas e o cole, a enquisa faise en todo o cole, non? Entón, non é as preguntas sí que son xerais, pero o repertorio pois, varía en función da etnografía que se faga. Entón, que pasa? De primeiras, cando traballas neste tipo de contexto, estou falando de cousas metodolóxicas, non de resultados. De primeiras, ti se vas a estes contextos un día, 2 días, pois o mellor un rapaz dixe que fala árabe, e non fala árabe. O mellor fala amazigh. Seguídesme. Ou a mellor, se vas un día, 2 días, o rapaz di que fala español e que a súa familia toda fala español e non, a súa familia fala quechua. Entón, hai que rascar, non? E despois, xa sabemos que as persoas as persoas xitanas non falan gitano, pero elas, cando falan contigo, porque esta enquisa é para linguas e variedades, elas, cando falábamos con elas, decíanos que yo hablo gitano. Entón, nós o que pretendíamos é que as variedades e as linguas estivesen na enquisa, non? Para realmente non saber as linguas internacionais que estaban distribuídas, non? Sino realmente cantos nenos falaban de erilla, incluso puxemos o mezclado, que non é ningunha lingua, digo ningunha variedade que apareza en ningún mapa, pero nós, por exemplo, en un centro onde había un grupo de nenos e nenas macrebís moi importante e que xa eran como segunda xeración, algunha xeración 1.5, pois nesa etnografía descubrimos que entre eles tiñan como unha variedade propia que eles mesmos lle chamaban el mezclado, donde pois en WhatsApp ou falando entre eles pois mesturaban o español, o de erilla, a veces algo de francés e case nada galego. A boa noticia para o galego sería que mesturaran a saco o galego. O galego estuera ali mesturado a saco, pero non estaba. Bueno, pois a cuestión é que incluso no WhatsApp eles utilizaban un código que é o arabisi, que se utiliza moito no mundo árabe, que onde non hai letras para o árabe poñense números, bueno, é un translanguaging. Eles teñen esa conciencia metalingüística e lle chaman el mezclado. Ademais, fan un análise dese mezclado. É como vuestro castrapo.
non? Este tipo de análise é moi interesante. E tamén aparecía o mezclado millor, non? Entón, un pouco isto era pois, a aportación cuantitativa que para nós sí que nos permitía, no medio da etnografía, tamén unha fotografía, non? Un pouco. Entón, fomos avanzando e a Modesto, a Luz e a min, pois se nos, chegou máis xente, non? E, bueno, imos, este é o proxecto actual, pero despois vemos tamén a trayectoria metodolóxica e vemos coa xente que está un pouco o por que estamos e que pretendemos facer e todo o que aprendimos. Entón, unha cuestión importantísima, non imos dar para atrás, unha cuestión importantísima, vistes os nenos e tamén están os docentes, isto é moi importante porque case dende o principio non éramos moi conscientes, non? Pero despois xa o fomos pois xa tomando como algo pois traballado, utilizamos o que se chama unha etnografía participativa e entón despois fomos depurando, non? Pero como vos decía, os rapaces transformanse en investigadores, que lles damos esta formación e despois incluso finalizar pois todo o proceso veñen á universidade e presentan os seus resultados, non? Claro, os nosos alumnos, os outros profesores, un pouco resultados de investigación. E os docentes, pois isto o tomamos un pouco das colegas como Virginia Unamuno, que traballan en Latinoamérica, pois traballan en Colabor. Que quere decir isto? Bueno, pois hai docentes de secundaria que queren traballar dende o principio con nós, entón xa están no proxecto de investigación, pois no impreso do Ministerio, por decirlo de alguna maneira. Entón, no último proxecto, que foron os últimos 5 anos, pois contamos con Bernardo Penabade, con Pablo Montaña, con Celtia Rey, con Begoña Campos, que son docentes moi importantes porque un pouco son os que nos abren as portas dos centros. Pero como levamos moito percorrido, pois despois xa nos centros, non para todo o tempo, pero sí de forma puntual, o mellor para a actividade de 6 meses, neste último proxecto contamos máis ou menos como unha dúcia de profes que traballaron con nós, penso que case todas mulleres, menos Bernardo e Pablo, todas mulleres, pois no Instituto de Arteixo, no Instituto do Milladoiro, no Instituto de Tomiño, de Burela, en Vigo, Ies do Castro, e despois, non de forma continuada, pero despois, a través de diferentes actividades que facemos Luz máis eu, podemos tamén ter un panorama do que pasa en outros institutos de Ferrol, de Coruña, incluso de Muros, pero con actividades moi puntuais. Estos non son investigadores. Entón, fomos depurando un pouco de modo que eles teñen esta formación, estes recursos, teñen un certificado de investigadores, saímos a facer con eles etnografía, coas docentes, pois, se o proxecto se empeza a implementar na aula en xaneiro, por exemplo, xa a partir de novembro ou decembro, pois xa temos encontros con elas de forma que nós temos como unha proposta xeral, pero despois elas nos din se lle parece moito, se lle parece pouco. Algúnas, pois, fan por implementar no seu currículum na actividade da aula, de xeito que, mellor, pois, fan outras actividades con eles de forma alternativa. Entón, isto parecenos moi interesante porque nos na nosa ilusión de que facemos cousas, pois pensamos que, por un lado, está esta parte da etnografía, na que nos recollemos os datos, pero a propia etnografía transformase en transferencia, porque queda ese pozo, non? Ese pozo nos rapaces, que empezan a falar de temas que non falaban, de aprender cousas a través das linguas, de saber as linguas que hai na clase, non? Un pouco de que aflore esa diversidade lingüística e tamén nas docentes que comenzan a ter diferentes ferramentas para traballar. Traballamos sobre todo con biografías lingüísticas, a paisaxe lingüística e un pouco esta era como un pouco a primeira fase co que traballamos o mellor nos proxectos ata no de superdiversidade lingüística, non?
Pero nese proxecto que aprendimos moitas cousas de como se distribuían as linguas escalarmente, das linguas que había nos contextos educativos e todo isto, víamos que para traballar cos rapaces, sobre todo de 11, 12, 13 anos, para traballar coas linguas e que falasen diso, non é tan fácil, porque non a veces contestaban con monosílabos, ou facían pois as biografías lingüísticas moi lineais, non? E nós queríamos que saían pois máis os temas pois a veces relacionados coas emocións ou que ideoloxías lingüísticas había detrás. Entón, nestos últimos 5 anos implementamos unha nova metodoloxía que pois atouxo María Camaño, que é unha nova integrante do proxecto. Sí. Non sei onde está, porque eu tiña preparado outra presentación, pero isto pásame moito. Abúrrome do que iba a contar, entón cambio. E por iso é diferente. Que os xogos de rol e o teatro dos obxetos. E María é de didáctica da lingua e literatura, entón para nós a súa especialista en expresión dramática. Entón, pois traballamos sobre todo a súa incorporación, traballamos con ela para pois diseñar actividades relacionadas co teatro do obxeto para traballar pois o distanciamento, a exhibición, tamén o conflito, o xogo, a espontaneidade, os estereotipos, e entón aí sí que foi eses datos, estamos, parte deles os analizamos, saíron ideoloxías lingüísticas, desrecoñecemento sociolingüístico, saiu tamén a xencia, é dicir, pois son resultados bastante interesantes do que ocorre nestas ecoloxías multilingües, como funcionan os silenciamientos, e vou fatal de tempo, non? Bueno, podemos ir pechando tamén. Bueno, e despois tamén se integrou Marta Estevez, que incorporou pois todo o tema da mediación lingüística, e tamén esta fase de transferencia, e contamos despois con algúns investigadores internacionais. E para pechar, porque falei máis ou menos deste proxecto, pero como resultado das nosas trayectorias, non? Pois o último é que pudemos traballar en rede, Equidín, nós dende Galicia, que comentaba Gabino, Luisa Martín Rojo, pois dende a Universidade Autónoma de Madrid, Joan Pujolar dende Barcelona, e a equipa de Estíbaliz Amoroso dende o País Vasco, e un pouco traballamos sobre isto, é dicir, como non só as linguas dos migrantes, sino as linguas minorizadas, isto un pouco a seguinte pregunta, o sea, como se xestionan e como median as desigualdades lingüísticas e as desigualdades sociais, non? Que é un pouco ese proxecto que rematamos en febreiro de 2025. E xa está, non? Porque, sí, mira, tiñamos dúas preguntas para... perdón, un aplauso para el tamén. A verdade, non contei nada que tiña que parar, pero bueno, máis ou menos ben, non? O sea, que somos un equipo que pasamos moi ben e que aprendemos moito, grazas aos nenos e as nenas, aprendemos un montón. Tiñamos dúas preguntas para artellar o que sería o debate. O que vou facer é fusionalas nunha. Así. Entón, que as comentedes moi brevemente e damos paso para que as teñamos, porque hai que sair un poquinho antes para comer, e que haxa unha oportunidade para a xente para... Bueno, a primeira pregunta, aparte son cuestións que máis ou menos se comentaron un pouco. A primeira pregunta estaba relacionada cos estes datos do IGE, esa perda de medio millón de falantes nos últimos 20 anos, esa escasísima presenza entre os menores, a aceleración do proceso de sustitución, etc. Estos son datos cuantitativos que todos coñecemos, pero tamén nos gustaría saber que son esas, que hai detrás deses datos, non? Entón, aquí temos dúas persoas que nos poden contar cando vas ás aulas, cando vas ás familias, cando preguntas a xente que é o que hai detrás deses datos, máis alá do número en sí. Aquí xa se sinalaron algunhas das cuestións, hubo aquí as cuestións das actitudes, etc. E, sobre todo, aquí, personalmente, o que máis me interesaba era que tamén nos sacou o tema a relación coa quen se lle bota as culpas ou como se explica dende os discursos
políticos, non? Entón, aquí, solo para que non este familiarizado, sí que me gustaría que se ten sinalado, por exemplo, as decisións individuais de abandonar a lingua como un problema principal, dentro da liberdade, non? Se culpouse as familias porque rompían a transmisión, era culpa delas. Últimamente parece que se intenta mover o foco á poboación inmigrante, non? Temos moitos inmigrantes, entonces estropeanos o tinglao. Entón, creo que non podíamos contar con mellores persoas para que nos falen un poquinho de que hai aquí sobre isto. E sobre a segunda pregunta, tamén se fala un poquinho, porque se introduciu cuestións metodolóxicas, cuestións de perspectivas, as cuestións dos discursos, de xerar discursos, o contexto, falouse, bueno, a interseccionalidade, que tamén comentaron compañeiras antes, pois, de como a lingua é unha dimensión, pero hai moitas outras linguas por debaixo, etc. Entón, se a modo de conclusión, non sei se vos pillo así un pouco, se podríades tratar un poquinho os dous asuntos. Como é esa realidade? Claro, entón, se queredes, pues, seguimos a orde, volve a palabra aquí a Ana, e despois... Non cambiábamos a orde. Xa, No, ahora toca a mí. Digo, por... Xa, bueno, como que erades. Toca ya ela. Que descanses un pouco a voz. No, eu quero acabar xa. Vale, 5 minutiños, por favor. Sí, 5 minutos. É que as dúas temos que estar fora. As dúas menos algo, non? As dúas menos a ver, algo. acabo de enviar vale. Vale. Y, o sea, dije que igual llegábamos como alrededor das 2:30 ou... 2:30. Pero bueno, no nos temos que caminar. No me contestaron aí. Claro, hai que sí, está un pouco longe. Pues entón, o trato inicial. Sí, o trato inicial. Eu acabo en 5 minutos. Vale. Bueno, pues veña. Veña, pues trato inicial. Vale, pues entón... Cronométrame grave. Vamos a ver. Nos imos falar un pouco dos nosos datos e o que non sabemos dos nosos datos. É realmente un tema moi complicado e entón imos poñerlle rostro a esas cifras. Escollín 3 perfis sociolingüísticos que non é que sexan representativos de toda Galicia, porque non é o mesmo que pasa en Muros, que o que pasa en Arteixo, que o que pasa na Plaza de Pontevedra de Coruña. É dicir, esta é unha cuestión que así, es decir, os escenarios son moi diferentes e, polo tanto, as políticas lingüísticas educativas deberían de ser acaídas aos diferentes escenarios que hai. Pero vou-vos presentar pois, tres perfis que penso que son relevantes para esta discusión, vale? E que son dun contexto urbano, onde a inmigración pois máis ou menos cerca dunha cidade. Entón, vou-vos presentar primeiro a Cristian. Cristian chegou a Galicia con 13 anos desde Colombia, incorporouse ao sistema educativo, pero non conseguiu rematar a educación secundaria obligatoria. Actualmente cursa un ciclo básico de formación profesional en soldadura. Na súa familia fala a variedade colombiano do español, durante a súa escolarización en Galicia aprendeu tamén algo de galego, aínda que cun nivel moi básico, xa que estivo exento. Familiarizouse coa variedade do español de Galicia e incorporou no seu repertorio palabras do derilla grazas á amizade cun grupo de nenos marroquís. Non sabemos se na súa familia se fala algunha lingua amerindia, como ocorre con outros compañeiros e compañeiras que ten Cristian de América Latina nas aulas. Vou-vos presentar a Leila. Hai moitas Leilas nos nosos datos. Leila chegou de Marrocos aos 14 anos e tamén se incorporou a eso, aínda que tampouco a finalizou, pero Leila non foi a ningún ciclo de formación profesional. Leila agora mesmo traballa axudando en tarefas domésticas, un salario moi precario, sin ningún tipo de seguro, e ao cuidado das súas irmás pequenas. Leila incluíu no seu repertorio pois, o español, un nivel moi básico de galego, porque tamén estivo exenta, e Leila fala derilla, fala francés e árabe, porque con 14 anos formárase na escola en Marrocos, nesas linguas, e claro, tamén Leila fala o mezclado. Ese que vos expliquei antes e que non vou agora a perder tempo con isto. Pero tamén vou vos falar de Brais, porque Brais, ainda que non parece, é moi parecido a Cristian e a Leila. Brais vive cos seus pais e os seus avós nunha aldea dese entorno. Na casa, en aldea, fala a súa variedade dialectal do galego. O seu pai fala alemán, porque o seu pai naceu en Suíza, foi fillo de emigrantes, escolarizouse en Suíza.
iban as clases de español, non sei exactamente se a embaixada de España, pero non podía ir a clases de galego, non había clases de galego, os seus avós falan o galego dialectal, pero non teñen dominio da variedade estándar, non aprenderon a escribir en galego porque estaba prohibido no franquismo. E Brais, que é un bo estudiante, non lle pasa como a Cristian e a Leila, que non acabaron a eso, cando vai ao instituto está na sección de bilingüe. E cando vai ao instituto deixa de falar o seu galego, e deixa de falar galego, e fala español, e claro, inglés, na sección de bilingüe, porque ademais despois, na sección de bilingüe, como sabemos, polo Real Decreto que falou Ana, pois os nenos que fan a sección de bilingüe, pois esas materias que están en inglés, as outras están en español. Non lle quitan o español horas, sino que lle quitan o galego. Entón, que está detrás disto? E párame cando isto. Por un lado, non hai que olvidar, isto xa todos sabemos isto, pero quero traerlo aquí. Os presuicios e as ideoloxías que están enquistadas, que veñen pois da historia, é dicir, dende os reis católicos, vale? Da época de Franco, ¿sí? De toda a represión, non de lingua que tamén, sino de clase. O galego está marcado nunha represión de clase. A xente que falaba galego eran os campesiños, os que tiñan que emigrar, a xente que estaba en situación desfavorecida. E non só de clase, sino de profundas desigualdades entre o rural e o urbano. Eso ven aí, está enquistado en forma de presuizos lingüísticos. Din que din este, eu non din a este, pero din que din, é máis difícil desintegrar un presuizo que un átomo. Pois iso está aí enquistado. Os nenos como Leila e como Brais tamén as súas linguas e as súas variedades tampouco están representadas na aula. Dalles medo decir que falan esas linguas, non? Se entre eles falan, pois o mellor o profesor chamalle atención porque o mellor pensa que está falando outra cousa, non? E incluso lles dá vergoña. Nós temos un caso que podedes ver no YouTube da USC dunha rapaza que marroquí que presentou os resultados para a comunidade universitaria da súa investigación e dixo: eu antes de coñecer a Gabriela Luz dame vergoña falar en derilla na escola. É dicir, o mesmo que lle pasa a Brais coa súa variedade dialectal. E tamén esa invisibilización, esa minorización das súas linguas tamén está no marco dunha cuestión de clase. Neste caso non rural-urbano, sino transnacional, non? Transterritorial. Entón, por un lado, eles, os que lles queren botar a culpa, eles cando chegan aquí, o que perciben é que non teñen tampouco con que falar galego nestes entornos, porque a maior parte dos nenos son español falantes, pero eles, toda esta cuestión que está enquistada socialmente, nestas interaccións, está aí xogando, porque estas trayectorias lingüísticas o que trenzan son as desigualdades de linguas que hai en esa xestión interaccional, se están negociando. Ainda que dende os anos 80 houbese un proceso de institucionalización do galego, que moi ben, e de normalización do galego, hai unha cousa que se chama micro e a xestión comunicativa diaria. En esa xestión comunicativa diaria, a xente renegocia o estatus da lingua, a xente renegocia as escollas lingüísticas e os usos lingüísticos. E entón, os presuizos lingüísticos e todo o que está aí funcionando. Por eso, o proceso de normalización ten que ir acompañado de máis recursos para que poida ser efectivo. Porque un neno de, non sei, Luz, que tenía 10 anos, porque este era na escola, non un instituto, levar no mesmo, o primeiro ou segundo día da etnografía, cando por fin dixo que na súa familia o que se falaba era amazí, ao principio dixo era árabe, e outro neno díxolle: pero que é el amazí? E díxolle: mira, o amazí es como el gallego de Marruecos. Entón, isto é un pouco como funciona, non? Entón, por un lado hai todo isto. Por outro lado está o galego, pois no que é a globalización, a importancia do inglés, este equilibrio lingua, beneficio e orgullo.
E, por outro lado, xa non vou repetir, estas políticas lingüísticas educativas erráticas que lles están mandando un mensaxe non só aos nenos de fora, sino aos nenos de aquí. Leila, Cristian, 2 anos exentos de galego. Que mensaxe lle están dicindo? Esta lingua non é importante. Tites que, sí, xa. Moitas gracias, Gabriela, porque ademais... Así xa cho Sí, a verdade é que me dá pé totalmente, porque o que traía preparado era bueno, contarvos aquí como eu vexo que desde o nivel macro, desde o discurso institucional, o que se fai é precisamente reforzar eses presuizos que ti dis que están enquistados e que veñen de atrás, non? Pero permitídeme, porque que non me podo resistir, por contrastar e por incluso reforzar esa idea da importancia dos contextos, non? Xuro vos que o que vos vou contar é verdad. Antonte pola tarde, veu un amigo do meu fillo a facer un traballo con el. El xa mo presentou como que guai que facía o traballo con este neno, porque era o máis listo da clase. É un neno marroquí, vale? Que sí é o máis listo da clase, dixo ali na merenda que el quería ser médico, que quería estudar medicina, digo polo contraste, non? Un neno que chega a un ámbito onde hai galego, non? Onde o cole fomenta o galego, cando eu lle falei en galego, el contestoume en galego. Quero dicir, e é un neno que está empoderado, digamos, non? Os seus pais son marroquíes, lóxicamente non falan galego e falan regular español. Pero, polo contraste dos casos que te acabas de contar, non? Bueno, nós tamén temos casos vos que chegaron á universidade, A ver, seguirei a pista este neno, espero, a ver que, pero o que quero resaltar tamén é que el fala galego, quero dicir, que tenga a xestión, non? Entón, bueno, isto do tema dos migrantes, porque quería ver, porque é moi, realmente, de verdade que eu, a partir do 11 de outubro de 2024, cando se saíron a luz os datos e comezaron as diferentes reaccións, estou moi cabreada, porque me parece realmente, sí, dalle, aquí miramos un momento e xa pasamos, porque me parece realmente insultante o que se está facendo a raíz destes datos tan negativos que publicou o IGE, o que se está facendo desde o discurso macro, desde o discurso institucional, porque claro, ten razón o que di Gabriela, temos o macro, o meso e o micro, pero ao final a influencia top-down, a influencia desde arriba, é moi difícil de desmontar, non? Igual que eses presuizos tan interiorizados son tan difíciles de desmontar, se o que temos de discurso desde arriba é un reforzo deses presuizos, pois claro, encontramos logo, pois, eso, familias que non é que sexan culpables, senón que non teñen o máis mínimo de reforzo, non? Nin un argumentario que lles faga reflexionar sobre o tema do galego. Entón, cando saíron os datos do IGE, estes son todos titulares do propio día, non? Fixadevos o ton discursivo, non? Galego ferido de morte, non? Incluso con estas metáforas tan... Un terzo dos menores de 15 anos non sabe falar galego, e só un 16% emprega a lingua co tío. O galego está nun proceso de extinción, non? Di Manuel Rivas, ademais, non? Que é un referente así cultural. O castelán é o idioma predominante en Galicia. Pasamos, estos son os titulares de diversa prensa, non? Isto é o anuncio que sacou a Xunta, vale? E que pon en boca do secretario xeral de Política Lingüística actual, Valentín García, non? A enquisa do IGE pon de manifesto que 7 de cada 10 persoas se comunican en galego. Eu cando lín isto, de verdade, é que non podía creer, porque digo, pero como? O 70% da xente, hoxe en día, di Valentín que se comunican en galego. Algo aquí non cadraba, non? Porque, primeiro, o ton do titular non ten nada que ver, este é un ton triunfal, non? Que maravilla de datos temos, non? Bueno, pasa, e vou vos explicar de onde saen os datos, porque claro, o primeiro sería, está mentindo, ou está mentindo a Xunta, ou menten todos os demais, o que pasa aquí?
Claro, non menten. Fixádevos o xogo de cifras. Por iso comentábamos antes no café o perigosa que pode ser a estatística se se utiliza mal, digamos, non? Fixádevos, que é o que fan na Xunta? Unen nas enquisas desde o 2003, que comeza a facer enquisas con preguntas lingüísticas o Instituto Galego de Estatística, as preguntas son sempre as mesmas, porque isto metodolóxicamente ten que ser así, porque o que persegue o Instituto Galego de Estatística precisamente é a comparativa. As preguntas son sempre as mesmas, e as opcións de resposta son estas: so castelán, máis galego, so galego, ou dito de outra forma, en galego sempre, maioritariamente en galego, o sea, vale, que é o que fai a Xunta? Suma as tres opcións, todas menos so castelán, e iso dá 69,25%, redondeando 70%, 7 de cada 10. Mentía Valentín? Non mentía. Ou sí? Claro, esa é a cuestión. Claro que está mentindo, porque él sabe que non se presentan así os datos, que isto é unha falacia. Ningún estudo. E a raíz disto, para asegurarme non das afirmacións, revisei ben os estudos. Ningún estudo fai esta unión de opcións de resposta. Ningún. O maioritario é sempre as opcións máis favorables a castelán por un lado, as opcións máis favorables ao galego polo outro. Ás veces tamén se presentan separadas, non? Porque interesa en concreto unha das opcións. Eu mesma, logo non me dar tempo, pero bueno, traía algún gráfico no que hai unha separación distinta. Pero claro, fixádevos, este é o xogo de cifras, non? Isto é o que transmiten. Por iso vos dicía antes o tema de ese intento da Xunta de non utilizar o termo normalización, porque o primeiro que queren é negar que haxa un problema, é a negación do problema. E vamos, sempre dicimos que para solucionar un problema primeiro tens que recoñecer que existe, non? Entón, seguimos un momentiño, a ver se non me estendo moito. Vale, polo tanto, nada, esta é a evolución desde o 2003, caso puxen así en cifras en lugar de gráfico, porque a veces se ve máis claro, non? Ve desde o 2003 ao 2023, como as opcións, ahora sí agrupadas correctamente, desde o punto de vista metodolóxico, como van aumentando as opcións de so e máis castelán, desde un 38 no 2003 ata un 52 no 2023, non? Este 52 é o que di que o galego xa non é a lingua maioritaria, é o castelán, por un 2%. Ollo, a cuestión con estes datos é que eu sí que creo que é importante transmitir que segue habendo unha porcentaxe moi importante de galegofalantes en Galicia. Non, porque tamén os titulares anteriores que vimos, ferido de morte, extinción, son tamén hiperbólicos, de alguna maneira. Seguimos, o 45,5% dos galegos e galegas seguen autodeclarándose galegofalantes. Isto é unha porcentaxe moi alta. O problema non é que non haxa galegofalantes, que os siga habendo. O problema é que non paramos de perder. Pero claro, partíamos dunha base tan alta, fixádevos no 2003, que hai nada, o 61%, se nos remontamos máis atrás, a porcentaxe é moi alta realmente, incluso comparada con outras comunidades. Entón, o problema non é que non teñamos, o problema é que non paramos de perder e que a última baixada nestes últimos 5 anos foi especialmente grande, non? Vale, entón, avanzamos un pouquinho porque traía... No, igual, son 5 minutos. Pasa, porque o mesmo... Vale. Bueno, nada, esta diapositiva e unha máis para que fixádevos, quería comentarvos só por si, cando escoitedes as declaracións que veñen da Xunta, o mesmo que vos acabo de dicir que fixeron co uso, fan coa competencia. Exactamente o mesmo. Esas cifras, eso que está en palabras deste caso de Alfonso Rueda, do presidente, esas cifras, 94,6, 84,3, 93,3, 96,3, para as 4 destrezas, fixademos que son cifras altísimas. De onde as sacan? Sumando as opcións de resposta moito, bastante pouco. Vale, todo. O único que non meten é o que di nada. Entón, claro, saen esas cifras altísimas. Entendedes o xogo de cifras que fan, non? Entonces,
isto é para contrastar, non? Coa realidade, fixadevos que aquí está separado moito bastante pouco, non? E como o que comentábamos antes, como descende o moito el picado, vale? Bueno, este é o tema polo tema das clases, non? Porque, volvendo ao tema do decreto, non? Que ao final hai que volver a él, ainda que é unha lingua vermella, fixadevos aquí, que lingua empregada cos pares. Case non hai galego. Que comentábamos antes que era tan importante o grupo de iguais hoxe en día, non? Pois non hai galego apenas. Pasamos nada. Simplemente, bueno, aquí quería poñer o dos migrantes, aquí, fixadevos, porque cando lle botan a culpa aos migrantes, a mí isto que xa me parece indecente, vamos, e xenófobo, está claro, pero fixadevos, se realmente analizamos as cifras, claro que hai aumento do castelán na poboación que ven de fora, pero tamén hai aumento se entramos no IGE, os datos do IGE son públicos, calquera os pode consultar. Que pasa? Que tamén isto é un pouco perverso, porque non calquera primeiro ten tempo, ni tampouco está familiarizado coa páxina do IGE como para poder contrastar esta información, non? Por iso, vale, poden dicir, bueno, están aí, son públicos, podedes comprobalo, pero tampouco é tan fácil, non? Entón, fixadevos que tendo en conta só os nacidos na comunidade autónoma, igual hai un aumento, vale? Pasa, e aquí estos son algúns dos discursos do actual conselleiro de Educación, de Lingua e Cultura, José López, e de Alfonso Rueda. Fixadevos as palabras, non? Primeiro presenta para o conselleiro o galego un tesouro, non, tamén isto é así moi, é un tesouro, algo que hai que estar claro, sí. Non, é que me parece, non, que aí que o denuncia un pouco subconsciente, non? E logo, fixadevos, palabras, imposicións, clima amable, liberdade, non? Estas son as palabras que se repiten no discurso que nos ven desde arriba, que o galego é unha imposición, que realmente o que temos que defender é a liberdade, por iso dicía que entroncaba co que vos comentaba ao principio, non? Eles manteñen ese discurso no que os cidadáns deben ser libres de escoller. Ni machismo ni feminismo. Entón, nada, non temos máis tempo, fixadevos, o de antes era de José López e agora son as de Alfonso Rueda, non? E de novo, ademais, é que se repiten as mesmas palabras nos dos persoeiros, digamos, non? O que creo que demostra que é un discurso estudado e premeditado, etc., non? De feito, o que vos poñía antes de Valentín, saiu o mesmo día en que se fixeron públicos os datos. Quero dicir que eles lóxicamente tiñan os datos antes de que saísen a luz e tiveron tempo de preparar un discurso que poñó foco nos migrantes que, se facemos un percorrido desde os primeiros días ata agora, creo que dos migrantes están un pouco porque viron que non tiña saída, non? E logo, para acabar, simplemente avanza, só para escoitar tamén a voz dos falantes, porque é o que vos digo que eu tamén, na miña metodoloxía, por iso me decanto tamén por complementar a cuantitativa por cualitativa, nese afán de darlle voz aos falantes. Entón, isto é o estudo último que vos digo que fixemos de actitudes implícitas, no que é un estudo aínda no inicio, digamos, pero no que se ve, fixadevos, cando o estudo o presentamos en galego, o investigador recibe as persoas en galego, eles implícitamente, dicir, de forma automática, sen saber que están valorando actitudes, os resultados saen positivos para o galego. Cando o estudo presentamos en castelán, o investigador fala en castelán, e creamos un contorno castelán falante, os resultados saen positivos para o castelán. O sea, isto aínda o temos que estudar máis en profundidade, pero parecenos algo moi relevante, porque pon evidencia o importante que é o contorno que creas, o que ti ofreces, e como iso condiciona. Por iso, volvo outra vez ao do principio, escollemos libremente, e que ni sequera a nivel actitudinal, non? E logo, nada, que queden aí as palabras dos informantes, non? Fixadevos como eles tamén, cada un é libre de falar o que queira. Claro, eles repiten o discurso que lles chega de arriba. É moi difícil, estamos falando de estudantes universitarios, de carreiras que non teñen nada que ver coas linguas, pero claro, xente nova, non?
fixádevos, non? Como comentan aquí, o que pasou foi que adaptei a falar galego solo na casa, solo cos meus pais, tíos e familiares. Adapteime a socializar en castelán. Ela explica moi ben. E pois iso, amigos en castelán, escuela todo o tempo en castelán, o que pasa é que nadie máis falaba galego, entón eu sentíame desvinculada, acostumei a falar en castelán.